Por que será que nos tocarán a nós sempre estes casos? Será porque non valemos para outra cousa? Ti, desde logo que non. Pois mire quen foi falar, ó. Que foi? Quen sondes? Bos días. Vive aquí Fátima da Silva? A Fatimiña? Sí, vive aquí con nós. Pasai para dentro. Quen é esa xente que meteste para dentro, os clides? Vian a preguntar pola Fatimiña. Somos de servicios sociales. Mándanos o concello. Pois entón que queren os do concello? E que tú abres a porta a calquera. Ai, Dios mío, pero que fixeste, Fátima? A señora Fátima naceu en 1926. Ten 92 anos. Tiña que estar jubilada fai casi 30. E aínda teñen dada de alta na Seguridade Social. Ai, leva con nós toda a vida. Foi ela que nos criou. E aínda contamos con que vote con nós 10 aniños máis. Polo menos. Pois non. Esta señora ven con nós agora mismo. Érache o que nos faltaba. E para onde que vendes levar? A Xunta vaise faer cargo. Vai a ir para unha residencia. Eu agora non podo marchar, que teño que facer a comida. Señora Fátima, a comida hoxe vanlle a dar feita. E quen le vai fer a nosa? Vos, desde logo que non. Non sabedes fertir nin un modo. Pois xa tuveron tempo de aprender. Estas miñas irmás foron sempre tan paradas. Copia. Pero non me puxeron peluca.
pasou, muller? Contanos. Ai, vos, viña pa a tenda tan tranquila e ao pasar por diante da casa da ricachona, sin comelo nin bebelo, tópome que está a chamar á porta unha parexa. Unha parexa de que? E eran dous. Iso sí, vean vestidiños vos. Pero non sabendo o peor. Levaron la Fatimiña. Estás parva. Como lle iban a levar a Fatimiña? Ti miraste mal. Non sei pa que ya quieren. Como estaba a ventana aberta ao pasar, escoitei que dicían que levaban máis de 30 anos sin pagar o seguro social. Esas cunichas. Caramba, parece mentira nesa xente, co diñeiral que teñen. E agora? Quen lle vai fer de comer? Se lle levaron a criada, cuníteles que son. Pois hoxe dis que van botar man dos huevos. O que dixo eu é a ver quen lo vai fritir. Co diñeiro que teñen, o que sobra e a quen lle vaya. Mira tú, e miraches algo máis? Pero tú que pensas, que eu estiven ali a cheirar? Eu o que escoitei foi todo de pasada. Eu viña pa a tenda. O vistes? Pois cada cartos que teñen, as propiedades e os negocios do Brasil, solteiros todos, sen parentes, o que vai a pai mata o porco. Sabes tú, ainda o den a rapañar os curas. Tamén pode ser, son finos. E po que valen, todo pa eles, todo pa eles. Anda, cóbralle aquí isto a esta muller. Pero, que faz, home, que iso non te han código? Ai, que tocatone este home. Jefa, teño que marchar hoxe un poquinho cedo, que teño que ir cortar o pelo. Ai, mira que empleado teño. Mira, cantos teño diante? Boas tardes. Bueno, buenas tardes. Pois tes estes dous páxaros e logo quedou vir o custodio das eiras, pero xa estaba antes que aquí co señor Cacú, pero non apareceu, xa que vai perder a vez. Ai, que agoniado estou. Que foi, home? Entón que foi? Bom, a miña muller comprou un pantalón e non me deixa meter as manos no bolso. Iso non lle fagas caso, home. As telas do hoxe xa non estiran, Pois a miña muller deixame facer todo o que eu quero. Ai, que sorte tienes. Ai vos, se superas o que pasou... A ver, entón conta. Sei que as ricachonas levaron ya criada. Pero que lle levou a criada? Dis que foi unha parexa. Quen? A da Guardia Civil? Home, as parexas sempre son as da Guardia Civil. E levaron ya detenida? Home, é de seguro que a levaron hasta esposada. Pero, como iba a levar esa mullerciña detida, home? Cos anos que ten. Entón que fixo? Ou vistes? Sei que tiña unha deuda de máis de 30 anos á Seguridade Social. Ai, vos, non se pode fiar un de naide. Só vindes a barbería contar penas, carallo. A ver o día que vindes contar unha alegría. Bo, marcho que teño que marchar. O outro está aí que ten aí a bicicleta. Bico calado, Aquí non se falou nada, Anda cá, tú anda cá que quero falar contigo unha cousa. Mira que daquilo que estivemos a falar na tenda, caladiño, Non me andes por aí de leriante, Eu non dixen nada, Olgiña, por Dios, Bueno. eu non abrí nin a boca. Caladiño, que logo tú entiendes todo o revés e logo así pasan as cousas. Podes ir tranquila, Tranquila que eu, mira, non dixen nin isto. Benito! Hola. Está preñada a burra? No, que o cabalo está capado. Xa me parecía a mí, está gorda. Parece que vindes de fela a ruta do colesterol. Ti tamén pa chamarnos gorda tiñas tempo, Hai que traballar estes corpos, non como a ti, que solo traballas a lengua. Pois hoxe se quero, teño pa darle todo o día. Ai, sí? Pois a ver, solta, solta. Pepe! Pepe! Onde andará como o que está, ese home? Ai, xa sei onde estás, porco. Ai, que susto me dieste. Vies tan caladiña. Como caladiña? Se se enteran os veciños todos que estou a chamar por ti. O que pasa é que tú como estás como unha tapia...
Que dices? Tú como estás aquí todo o día metido cas cabras, nin te enteras do que pasa no pueblo. Para iso andas ti de corretaina todo o día. A ver, que foi? Vou pedir traballo á casa das ricachonas, agora que non teñen a portuguesiña. A boas horas te acordas ti de traballar. Antón, morreu a criada ou que? Morreu. Tú non instante matas a xente. Como non iba a morrer? Co vella que era. Cala, home, cala. Que falar contigo ainda é peor que falar con esa pedra que tes aí debaixo. Entón a que hora yo enterro? Anda, home, anda. Vai meter as cabras que é noite xa. Anda. E logo se te conto dentro, anda. Hala, vamos. Má, tens que intentar convencer o papá. Ai, sí, filliño. Pero sabes que non é nada fácil de convencer a teu pai, pero bueno, vamos a intentar. Come, están máis ricas? Eu xa non son capaz nin de abrir a boca. Vos tranquilos, que en cuanto chegue vosso pai, xa falo con el. Non vos preocupendes por nada. Hola familia, aquí chega vosso pai. Hola Arturo, ves eufórico. Hoxe fixen un traballo que ben merece un ascenso. Ai, pois a ver se te ascenden a, polo menos, capitán general. Má, dille aquilo. Ai, sí. Arturo, temos que falar que os mellizos xa teñen que empezar a universidade. Como que a universidade? Este abrigo foi do vosso avó, agora é meu, e vos dous tedes que levalo. E non se fala nada máis aquí nesta casa. Pa, eu tampouco quero ser guardia civil, eu quero ser veterinario. Escoitaste, Laura? O rapaz quere andar metido nos cortellos. Pa, eu tampouco quero ser guardia civil, eu quero ser programador de videoxogos. O que? Era o que me faltaba por escoitar. Menuda payasada, macho. A ver, Arturo, os rapaces non queren vestir o uniforme. Entón isto hai que falalo. Pero, Laura, onde van estar mellor que no corpo? A Guardia Civil é moi lista. Que non, pa, que non queremos estar todo o día vestidos como lagartos. Se non queredes ir á academia, de aquí non vai salir máis un duro, Está todo falado, non se fala máis nada aquí. E agora, má, que facemos? Vos tranquilos, que xa sabendes que vos anai sempre ten solución pa todo. Vamos pasar ao plan B. Non vos preocupendes, vinde que vos conto. Que facer así? Vou vos contar. Vou ao Faiado buscar uns libros do papá. Ai, Jesús. Ai, meus paiciños queridos. Desde que vos faltastes, ai, cuánto vos botamos de menos. Ai, xa me deara que estudiara o papá. Ele resolvíanos todos os problemas. Tiña sempre salida para tudo. Miña filliña, estou aquí para axudarte no que poida. Que queres? Pero, papá, de onde sales? Ti sempre foches a máis forte dos teus irmáns. Cuida deles. Que queres? Como estás, papá? Aí estás igualciño que cando morrestes. Hasta estás co mesmo traxe. Pero a ver, sigo sin saber o que queres. Papá, somos tan vieliños e non temos familia niñunha que nos herede. Que imos faer con todo o capital que temos? A quen o imos deixar? Sentaros a falar e seguro que atopades unha solución. Papá, estás moi cambiado, porque tú antes tiñas solución para tudo. Pero bueno, estás moi cambiado e estás moi guapiño. Bueno, marcho que teño que marchar, pero outro día he de volver, Non te preocupes. Pois, cando volvas, a ver se volves para o salón, porque as miñas pierniñas xa non están para subir polos faiados. Veño do faiado. Sabedes que estaba ali? Os ratos. O papá! Sempre falamos. Aquí ando os tres li iba a faltar a cabeciña e agora xa o sabemos. E sabedes o que me dixo? Que cuidara de vos, que se eu son a máis forte. Anda que doulle forte de carallo. Estamos apañadiños. Hecho que hai. Ai, sabendes?
Sigue tan guapiño como cando faltou. Vai a haber que ir pensando e chamar un taxi, levar ao Lemos e que a miren. Ai, que contenta estou de pensar que falei con meu pai e ia volver a miralo. Arremiágate pecado, ojalá. Non poden comprar nada co gorda que estou, ni unha pieza. Vou por o chándal e me axudáis a fer gimnasia para baixar esta barriga. Mira, home. A donde vas, muller, con iso tan grande que ainda te vas ferir? Veña, mociños, que se me baixa a barriga. Tirai, tirai, mociños, tirai, mociños. Vamos. Hai que far todo nun día xa que non se fixo antes. Vamos. Esa muller toleou, Dios mío, esa muller toleou. Ai, Dios mío, que se enfoja. Después vou coller unha man que non sabe nadar. Ai, eu xa dicía que esta pelota só iba a traer desgracias, ai. A ver, miña irmán, había que está aí o taxi para ir ao Lemos. E a ti tamén vies, Gervasio? Tendré que ir, non? Eu digo que non me fai falta niñún a ir, pero se vos empeñandes, pois imos. Ale, entra aí. Pero, que diabo de coche é isto? É unha caixa de cerillas, isto? Que é isto? Ímonos meter aquí os tres? Pero vos que coño de coche encargastes para ir á guardia? Aquí non collemos todo. Vos tamén protestandes por tudo. Protestantes? Mira o coche, 2 asientos, somos 4 personas, puta conta, saber onde nos metemos. E non xa a porta traseira para entrar por detrás? A Virgínia. A ver, escorrete para lá. Ai, sí, vamos correr pro chofer, a ver. Non cabemos as dúas aquí. Como que non cabemos? Unha carrancho da outra. A ver. Así. Onde indas, Gervasio? A ti que carallo te importa? Imos á guardia. E non habrá un sitiño para min? Ai, pero se non hai nin espacio para min, como vai haber espacio? Bueno, a ver, vamos mirar. Eu aí non me meto, eu quedo na casa. Ai, pois eu, mira, se me sacas isto, vou eu aí, que vou comprar un peixinho á guardia. Pois sí, Vou con vos. sí, eu. Vou eu con vos. O Gervasio queda na casa, disque. Pero eu non podo ir así a tirar a caballo das marchas. Este home non pode maniobrar. Estate tranquila, pois que chegamos un instante. Pero que non pode moverse, que estou a caballo das marchas. Bueno, vamos. A por él. Ai, má, pois eu traio un medo. Nada, tú tranquilo. Ti fai sempre o que eu che diga. E todo vai salir ben. É que, má, que pasa se teño fome? Por nada, aproveitas pola noite e vas á nevera, que non se van a enterar. E seguro que teñen algo para picar. E como fago para dormir? Ai, como estás hoxe, Pois pola noite tamén, que é xente maior e vai estar a dormir. E ti vas para o sofá e non se enteran de nada. Tú fai o que eu che dixa, todo vai salir ben. Solo tes que aguantar 2 días. Logo xa ven o teu irmán e facemos o cambio. Non sei quen sondes, pero anda aí para dentro. Buenos días. Me llamo Amparo y soy representante de una nueva empresa de robótica llamada Avatar y nos acabamos de instalar en Vigo.
estamos promocionando unos robots para el servicio doméstico, sobre todo para ayudar a las personas mayores. Y para los nuevos clientes tenemos una promoción en la que tenemos 2 robots y usted puede probarlos durante unos días, totalmente gratuito. Primero prueba uno y después el otro. Y luego ustedes, pues, deciden con cuál quieren quedarse. Ai, eu pensei que era un rapaz. Ah, que ben feitiño está. Ay, miren, puede levantarse y tocar, porque esto es una nueva tecnología que parece humano de verdad, parece carne de verdad, para que la gente se acostumbre, para que la gente no tenga miedo de ellos. ¿Y a un moníaco, entonces? Sí, pero parece totalmente humano. Su aspecto es como una persona de verdad. Mira, tócale. Pueden comprobar qué es. ¿Y esto qué puede hacer? Puede hacer todas las tareas del hogar y facilitarles a ustedes su vida cotidiana. Todo lo que ustedes le manden, lo puede hacer. Isto temos que probar, pero moito tempo. No, la promoción es que durante una semana lo pueden probar gratis, luego ya tendrán que comprarlo. ¿Y come? No, ni bebe. No come ni bebe. Nada. Bueno. Tampoco habla. Solo contesta yes o no. Bueno, ¿y cuánto custa este moníaco? Son 60.000 euros, con la promoción que tenemos y el descuento. Ay, Dios mío. Y es muy caro. No, tiene que ver que a la larga le va a salir barato. E isto hai que enchufalo, como hai que fazer con ele? Enchufalo no enchufe da luz ou como hai que fazer con ele? No, usted no se tiene que preocupar de nada. Esto se carga él solito. Bueno, pues entón, deixo quedar, a ver. Bueno, A ver pues como mire. lidamos con ele. Vale. Le dejo aquí el libro de instrucciones. ¿Vale? Bueno. Para que no tenga ningún problema. Aquí le pone que no pueden ni pegarle, ni darle golpes, ni empujones, porque puede haber un cortocircuito y estropearse. E o moneco, ten garantías ou non? Sí, tiene 5 años de garantía. Que bonitiño, Pero mira, non lle podemos dicir ao noso irmán, que custa 60.000 euros. Porque senón non nos lo deixa comprar. O rácano que ele é, que nin o barbeiro vai cortar o pelo, e nas barbas. Toma, barre por aquí o salón, yes? Yes? Yes. Coño, unha empleada do hogar nova, noviña. Non será portuguesa como a outra, non? E é inglesa, non é portuguesa. Solo fala inglés. E ben facer un Erasmus, entón vai nos salir barata. Pois menos mal que non nos vai salir barata, porque pinta de traballadora non ten. Mira, a nosa moñaquiña está a dormir, cansouse, barriu tanto. Non mires que está a cargar as pilas, que ten aquí o aparato. Mira, eu vou ir a lavar, que hoxe é sábado, e vou ir a misa. E tú non te lavas? E hoxe me lavei por parroquias. Que titiritada é esa? Aquí todos comen e nai de faja. Ai, este noso pai como está. Está de todo, Veña, había a lavarte mentre eu vou ganduxar a sotana. Pero ti, home, manda carallo, tanto tempo de festa contigo por aí a tomarnos unhas copiñas de risas e agora fásteme cura. Non me podo creer, manda carallo. Pero ti? Ai, amigo meu, ai, se eu te contara. Non fai falta que me contes, que eu xa sei de que pecoxeas. A ti sempre te gustaron as mociñas ou andar detrás das sallas delas. Amigo, isto non é o que parece. Cosa da miña nai e da miña tía. A devoción...
Isto de hoxe non pasa. Teño que falar que a miña nai e que a miña tía. Teño que falar con vos. E nós contigo, siéntate aquí. Temos un plan para ti, Basilito. Pois a ver se é o mismo que penso eu. Oíste? As ricachonas non ten a que deixarlle o capital. Mira, vai pedir para os curas que ainda hades chegar ao bispo. Que obispo? Co que lle este ano, métente cardenal. Ou papa, meu filliño, ou papa. Cuánta xente hai nesta casa. Bárbaro, isto é bárbaro. Pois hasta non é mala idea. Xa miraremos o diñeiro para os curas ou para quen. Rapaz, pensa nas cricas. Non me escoites. Deixa co Señor, ilumine as tinieblas do teu corazón e te encha de gloria. Faime caso. Saberás como vas a alcanzar a gloria. Esquece ese camiño de perversión. Falle caso a tua nai. Que vou facer da miña vida? Onde vas, lajareira, que te vou dar un verjallazo que te vou por nun monte, vas ver tú. Pasa pa dentro. Chicho, xútame esas jaliñas, Parmón. Non te dijo eu que este home está palominado? Vouche irar a ver o que se coza aquí. Saca pa lá, inútil, que non sabes nin xotar unha jaliña. É que non quero manchar os zapatos, muller. E é que non sei a onde vas así mudado. Vou á misa ca miña irmán. Xa está o coneiro detrás da monxa. Xa empieza esa lurpia. Xa se vai montar. Hoxe teño novela. É que a misa polos papás. Sí, claro, como a todos os meses, desde hai 30 anos. Hai que rezar polos mortos para que teñan descanso eterno. Se os deixaras descansar, que xa han de estar no ciao con zamancas e tudo. Sobre todo sin vergüenza do teu pai. Vamos, Chicho, que xa saltou a fiera. Quen? Eu? Sí, tú, víbora. Se tramaras na lingua, habías de envenenar. Mira quen foi falar, muller. Estás a cheirar aí, cheirona. Déxame xixar a mí. Cálate, tuda, que todo o que tes aí dentro é veneno. Cala tú, tiñosa, que está seca como un cangallo. Que da malda que ties nin te presta o que comer, muller. Vamos, mi tiña, que se nos vai fer tarde. Vamos, meu irmán. Alá vai o coneiro. Mi tiña. O día que casei contigo e vin pa esta casa a turarvos, se hubiera partido unha pierna. Ai, que susto me metestes. Que foi, Mita? Estabas a borjar ca maruja, non, si? Ai, que mal vos levandes, a que si? Quián, nós? Nunca tuviamos un saca pa lá. Ben o sabe Dios nuestro Señor. Non, que va. Son de las dúas boas de carallo. Veña, vamos. Ai, estabas aí? Acabo de salir agora mesmo da casa para fora. O Chicho iba que parecía un pincel. Ai, sí. E é que o teño moi estimado. Non hai un home como el. E é tan espabilado. Xa se mira, xa. E é traballador, non hai outro. Como a irmán, non si? Hijo aliño. 2 joyas. Pois entón que Dios tos conserve. Ai, está ali o coche da Guardia Civil. Oxe xa sabe que pasou. Ala. Ai. Vai aprendendo, rapaz, que eu vou jubilar pronto, eh? Sí, señor. Ai, que fai a benemérita da nosa casa? Buenas tardes. Pasen para aí. No salón.
Entón, a que se deba a vosa visita? Andamos polas casas dando aviso por cousa da revisión do gas. Hai que ter precaución, porque andan engañando a xente por aí. Teniente o capitán, por nós non se preocupe, que a nós non nos engana naide. Que pensan que nos van meter pola horta a nós? Se teñen algunha dúda, teñen que chamar ao cuartel. Mire, señor Guardia Civil, a esta casa veño moi pouquilla xente, así que, pero, de todas formas, vamos estar moi atentos. Bueno, está de sobreaviso, nos marchamos para o cuartel. Ai, a nosa moniaquiña, que limpiña é, Dios mío. Hasta limpa por debaixo da mesa, todos os riquivieques vai limpando. ¿Cuánto lle estrella? Son 13 euros. Pero se queres bolsa, vou a cobrar, Porque hai que cobrar a bolsa. Xa teño aquí. Muy bien, teño aí. Haben cobrar esta comisión. Ei, Maruja, espera aí, que xa vamos xuntas. Mira, que verde peixe. Veño. Ai, tamén había de ir eu, porque matamos a semana pasada o porco, estou máis chea de comer porco. Mataste? Que han mediar a min matalo noso, Porque é malo, malo. Pero eu doulle cada sopapo, que han mediar a matalo. E xa dixen na casa, Matalo, porco, cuanto antes, Que eu non estou para cair no cortello. Ai, eu o noso sopapos non, Pero co cano da vasoira tamén levaba, Bueno. Pois sí, que han mediar a matalo. Porque mira, os rapaces comen cada sartianada de torremos que non chega o touciño a nada. Ai, tú, mira, pásame cada cousa que non entendo nada. Ali a miña veciña anda co home todos os días a berrejos, andan casi día sí, día no a paus, e despois, cando me encontro con ela, todos son alabanzas. O dela é o mellor, o dela é o mellor do pueblo. É que non entendo nada. Yo tamén me pasan cousas. Como o embirre non dormir, non durme. O outro día, perdín a fouciña e non dormía. E volta dun lado, volta do outro. E eu, Maruja, dorme. E é nada. E é donde eu a deixaría. E é donde a poría. E é nada. E eu, Maruja, dorme. Pois nada. Deixaría no pazo, deixaría ali, deixaría colá. Non dormía. E aí puxenme a pensar, dixen, vou a casa do Paco, E traio a del para casa. Porque a él non lle fai falta niñunha. E veña. E chego a Pulmiñán, levántome, Vou ao sitio da fouciña e non estaba ali. E eu dixen, Maruja, Pandorca, por que non dormistes? Ai, mira, pois eu sigo preocupada polo da miña veciña, tú. Eu a el non o vexo tan mal, home, pa que ela ande sempre a turrar con el. Homes nin homes, todos pola ponte da Tamuxa abaixo. E sabes o que me dixo o meu neto? Buela, eu tamén, ti tamén, a la mierda. Bueno, muller, os homes xa sabemos como son, pero eu por iso, como eu ainda tuve bastante boa sorte, Mira, homes nin homes. Bueno, déixote, que vai ser mediodía e teño comida ainda sin facer, Bueno, e logo dicen os homes que as mulleres só dicimos dúas verdades ao día, A Pulmiñán marcho que teño moito que faer. E a noite marcho que é de noite e ainda non fixen nada. Anda, vamos. A ver, Manolo, que queres agora? Pois quería ver se había algunha maneira de porme un espello ali na salida, home, que cualquier día vou ter un accidente co carriolo. Manolo,
O orzamento do 2019 está pechado. Pero se queres, podes fazer unha solicitud po ano que ven. A ver, señor alcalde, home, que somos veciños, total, solo é un espelliño aí para mirar cando salo. Manolo, cartos non hai. Arránxate como poidas. E xa falaremos. Manolo, que nos entraron a roubar na casa. Roubaron algo, entón, ou que? Pois non sei, o único que mirei que faltaba era o espello do cuarto de baño. Non sei se falta algo máis ou non. Cabrón, maricón, os cartos que me valen o espello. Mátate, cabrón, cabrón, cabrón. Pero, Basilito, de onde vies estas horas? Veño da adoración nocturna de Barrantes. Vou dormir, que estou un pouco cansado. O papá ainda está a dormir? Si, aínda non se levantou. E o Basilito tamén, que chegou moi tarde da adoración nocturna. E mira como le queren, que santiño tan bonito le regalaron. Tienes razón, Moito lle deben de querer por eses pueblos, Pero mira, vamos a tirar este cordel. Ai, Dios mío, que é isto, Dios mío? Vou agora mesmo buscar a tixoira de podar para cortarlle iso. Vai, muller, vai, non vai a ser que veña o Basilio vir isto. Bueno, niño, xa sabes o que falamos. Cando elas vayan pa cama, vos fuxindes pa casa. Pero, e se nos pañan? Non vos van pañar, que xa están máis chochos co carallo. E o papá, vas decirlle algo? No, o papá nin pío, que logo monta na burra e arde Troya. Vamos chamar. Ai, hola. Vinde pra cá que estamos aquí fora. Mire, le traigo el otro robot para que lo prueben, a ver cuál le gusta más. Shhh, que non te ouva meu irmán, que non sabe de nada. Quen é esta xente? Que os vos ofrece? Estamos vendiendo una enciclopedia de la historia de la Virgen María. Esas son trapalladas. E a vos, xa vos avisou a Guardia Civil que andan timando a xente por aí, sabes? Tranquilo, que nós da Virgen xa sabemos tudo. Bueno, pero nós, a Virgen é como a da casa. Mira, está a punto de cerrar a botica e ainda non compraste o jarabe das lombrijas. Pois vou correndo que me fan moita falta. Pois ala, as carreiras. Estamos moi contentes ca moniaca. Mira, ti, xa nos iba a dicir a nós que íbamos mirar tantos adiantos. Ala, entón, leva este monicaco adentro para que lle poñan o uniforme. Me alegro mucho de que estén tan satisfechas con el producto. Ahora solo queda firmar el contrato y cobrar. Fírmalle tú aí que eu vou buscar a chequera. E onde teño que firmar? Oíste? Dixo a mamá que cando vayan pa cama que marchemos pa casa. Menos mal. Téñenme esclavizado totalmente. Todo día moniaca pa aquí, moniaca pa lá. Los 60.000 al portador, por favor.
Toma, moza, un ouriño para tomar o café. Que bien mereces. Ay, muchas gracias. Pues en 2 o 3 días vuelvo para ver por cuál se deciden. Y ya saben, ya tienen mi tarjeta y me pueden llamar a cualquier hora del día con cualquier problema que tengan. E agora, por cuál dos dous que elegimos? Son tan xeitusiños os dous, que faemos? Pois quedamos cos dous. Bueno, se pode ser. Hola. ¿Tú qué me cobra isto, los caracoles? Cóbrate yo. Hola, traigo las revistas, ¿qué me firma? Firma estás yo. ¿Aquí arriba? Sí, sí, ahí. Hala, outro día. Chao. Isabel, quere bolsa? Non, teño eu. A ver, deixaime mirar a min aquí que vean. Ai, mira aí. Me vayan aquí no aula. Sí, é esta do cine que sei que comprou a torre. Pero que dis? La cineasta italiana, afincada en España, Remedios Di Pardielli, compra en el Baixo Miño el Pazo Señorío da Torre. Mira aí, agora vannos conocer polo mundo adiante. Oh, sí. La directora de cine nos muestra el resultado de la remodelación que junto con el decorador de interiores, Rosendo de Chorlo, hicieron posible una síntesis de distintas generaciones y crearon un proyecto integrador. ¿Qué fairía? Mira, aí vos, que salón. Remedios posa en una zona de estar del Pazo, junto a grandes obras de arte moderno, y espera que su nueva mansión sea centro de reunión de artistas y un referente del cine y el arte en todo el mundo. Manda chover. O que eu dixo, nin Vigo vai ser tan conocido e sin tanto gasto de luz. Linda, sígueme. En la piscina interior, ubicada en el sótano del Pazo, Remedios Di Pardielli disfruta de otra de sus aficiones. Nadar 1 hora diaria la mantiene sana y en forma. Seguro que sí. Home. Cos anos que tanto dixo que se lle miraía de plástico. Oh, claro que sí. Pero mirande pa Pardiella. ¿Cuántas operaciones no te dan arriba? Que va? Iso ha de ser todo Photoshop. Seguro. Mira aí. Es por todos conocida su afición a la hípica, de ahí que la una una estrecha amistad con Marta Ortega. En la foto de archivo le vemos charlando animadamente con la amazona y multimillonaria Atina Onassis, en la boda de la hija del empresario Amancio Ortega. Manda. En esta otra imagen podemos verla con el jinete Cayetano Martínez de Irujo, en una competición hípica, con quien en su día se le atribuyó un idilio. Pero con quen? Que Pardiella? Nomás se co cabalo. Ai, vos. xa entendo. Quen lle este que sale ao lado diala? Ai, que xundo eres, carallo. Pero non miras que yo rei. Mira, aí vos, ese é o diseñador, o Rosendo do Chorlo. Ai, Dios mío, imos encher este joyal de ricos e famosos. Canto vamos a ter que falar? Mira, o mellor que podía ir fazer era comprar a revista e lela na casa. Mira, eu só vim buscar veneno dos caracoles que teño aí guinzado. Vaya. Ai, teño moito que facer. Yo solo te vine a decir que non te esquezas do sábado, para ir ao Quique que a celebrar o meu cumpleanos. Ai, sí. Mira, xa nos levas tú a toda, non? Sí, non hai problema, molla, levo vos a todas, non te preocupes. Bueno, pues ala. Quedamos logo. Quedamos pa sábado. Vale, pues Ala, sí. Chao. Chao. E niño me comprou a revista? Vaya por Dios. ¡Chicho! ¡Chicho! ¿Dónde andarás, Maulán? Seguro que andas por aí atoubado, desgraciado. Solo por non dar golpe. Entón, que foi, muller? A ver, vai cambiar o couso que falamos, home. Que hasta ahora seguro que a Celeste está na misa. Que couso, Maruja? O Marco, parvo dos collóns. Me cajo na nai que te pariu. Espabila, cimplón, que non vales pa nada. Inútil. Ouviste, tetuda?
Ca miña nai non te metas. Non te preocupes, que total xa non te escoita. A miña nai está sempre a mirar pa min. Cala, muller, cala, que pa ti non miran nin os mortos. Ala, Chicho, veña, vai fer o que te mandei. Alabado sea el Santísimo Sacramento del altar y la Virgen concebida sin pecado original. A estes chiriflitos... Tú non te pensas ir así, Juanra? Non pretenderás salir así da casa. Vaite cambiar ahora mismo. Pon a roupa que te deixei enriba da cama. Pero, Rosita... Nin pero nin nada. Tú non pos un pé fora da casa con esa pinta. Ai, de seguro que neste jollán todos pensan que nenhuma casa se viste como na nosa. A ver, mociños, estades preparados? Sí, ma, xa estamos cambiados. Estou ben, ma. Pintei os labios como a ti. Así me gusta, para salir da casa hai que ir bien xeitosos. A ver se podemos aviar o chollo, que á noite quero mirar o partido. Vos quitiños, non vayáis manchar os zapatos. Arrea, se están con ese glamour para sacar o esterco, non te digo nada para ir ás discotecas a máis as fiestas como se porán. Aquí non hai quen aguante con este fedor, ma. Falta moito para marchar, ma. Tranquilos, estamos a acabar. Oíste? Hai que ir unha noite destas a casa dos viellos. A faerlle a pelota para ver se nos poñen a casa. Mira, se hai que ir á casa dela todas as noites, vaise, Rosita. Sí, que pensen que lle temos unha chea de cariño. Traimo Marco! Traimo Marco! Traimo Marco, me cago na cola que te pariu, Traimo Marco que te como, Traimo Marco! Sale pa lá, que eu teño que cumplir órdenes da miña muller. Sale pa lá. Que ti que carallo pintas na miña leira, Estou na extrema, esta leira é miña. Ai, me cago na cola que te pariu! Mañá vou chamar a Guardia Civil, porque teño testigo do buraco e o Marco ven comigo, xa verás. Ai, rediós, rediós! Ai! E ti, pa que te meteches comigo? Ai, rediós! Ai! Carallo de Dios, como se pome esta mullerciña por un miserable Marco, laos. Rediós, rediós! Chacha, tu xestes o vehículo para ir alá ao Quique celebrar o meu cumpleanos? Entón, muller, está aparcado aí. Ah, vale, vale. A túa cuñada non veu? Esa xa sabes que non lle de misas. A ver, que non dá xerrado. Ai, estuve a facerlle a ceo ao meu chichiño, que vai ir mirar o partido. Esta xa non ven sola. Pois o meu Pepe tamén aí vai ir mirar o partido. Sí? Bueno, vos, vou quitar a merenda, vale? Que fome. Ai, que fartura. Entón, non era mellor mollar con algo estas galletiñas? E se pedimos uns whisquitos que eu nunca probei? Que vas a probar tú se solo bebes agua bendita? Ah, pois Ai, pois sí, home, podíamos probar. Vamos probar. Ai, pois sí, vos. E por riba, vamos le mandar uns cigarriños que teño eu aquí. Quique, pois non son os whisquitos deses que tienes de Escocia, uns chupititos aquí, anda. Ahora mismiño. Hace vos. Ai, hoxe. Ai, hoxe. Toma. Ai, vos a mitad. Vale, vale. Non chega para todos. Mitad. Veña, veña. Ata para lá, tende. Ai, muller, ai hoxe. Ai hoxe. Cantos cumples?
Non se, a edad non se preguntaron as mulleres. Moita saúde, que cumplan moitos máis. Veña, o ano que volvemos. Veña, de penalti, Mira pa Monxa. Mira, dafa bendita que se la gana. Ai, Tita. Anda que se enteran os nosos homes do que estamos a facer, mentras eles están a mirar o partido. Sí, friño. Nada, home, este ano non ten nada que facer. Nada. As mulleres que non se enteren de nada. Xa sabendes que estamos a mirar o partido. Ai, eu non sei xir, ando cunha virus, teño medo de irme pola perna, teño medo de forricarme, Pois, se te vas cajar é mellor que vayas pa casa. Ai, iso, vaite tranquiliño, Vale, voume, que o pasender ben, Pola sombra. A comportarse, que non pase o de sempre, Sabellen os de Jollán, que non deixan nin un céntimo. A min non me dixas nada, que eu sempre me porto ben. Que dixo tú? Tú non empeces, que non te deixo entrar, Lupita, vou a la que... Vamos a la que hai carne nova. Nos deixan aquí andar solos. Buen pillo, querido. Isto, en vez de un puticlub, parece un desguace. Manda carallo, nin que vos forades unhos pipiolos. O que tiñas era que traer jado novo. A ver, mozos, invitadme a tomar algo. Esperade, que chamo a nova. Patri, ven. Por mío, que noso. Onde salió este cangallo? Cousa fea. Menudo repuliño. Para mí está para unha estrela. Vamos, que isto non é o que parece, xa toquei un carozo. Oíste? Temos aí unha sorpresa. Ai, sí? Non será un sexy boy? Iso non é. Non, xa verás que é algo máis bonito que iso. Vinde para cá! Vos, vinde! Quique, deixa aí a botella. Aí vos queda. Aí, hoxe. Non entendo o que? Isto non queren sentar nada, carallo. Tocarme aos máis alegres, vos? Pois eu non. Eu non sei como nos arreglamos últimamente, é que non salimos do lemo. Válgame Dios. Pero tú, miña irmán, como te dio para beber tanto cilantro? Non foi tanto, pero estaba aí. Que queres mirar para ele solo? Hai que beber con cuidado, sabes? Porque podeches ir para outro mundo. Bueno, non se perdía grande cousa. Vou falar cor do pote que non nos regalen máis cilantro. Deixa que traian, que está moi dociño. Please, can you tell me if there's a restaurant near here? Mire usted cómo se llame. Yo no le soy estudiada. Y no sé lo que me habla, si usted me habla francés, si me habla alemán o chino. Yo no entiendo qué carallo me dice.
Somebody told me that there is a restaurant near here. Andan os políticos con tanta cousa, co turismo. E o único que veñen é a entorpecer a xente que está a traballar. Voulle dicir unha cousa. E espero que non o tome a mal. Que non sei a que carajo viene usted a Galicia si no sabe hablar el gallego. Y además, ya sabe la fama que tenemos los gallegos por el mundo adelante. Que andan a decir de nosotros que no sabemos si vamos o si venimos, carallo. ¿Sabe lo que le dijo? Que usted y yo no nos entendemos para nada. Y lo mejor que puede hacer es ir por ahí para adelante a rascar los collóns. Thank you, you're very kind. Remedio, estás a ver ahí, muller? Mira, estou aquí a arranxar este portal que está casi a caírme. Pero apareceume aí un carallo a tocar a zanfona e pensas que dou acabado? Ai, tamén. Para estar a tocarte a fanfona tamén non estás nada contente. Ti tamén eres fodida, entendes tudo pola tremenda. Mira, tú escoitastes que o fillo da filla da María da lá de riba diz que deses que botan o couso do home, botan nun bote de plástico. E logo ese couso diz que lo meten na cousa da muller. Pero ti estás tonta, que carallo dices? Eu que non sei, logo ese rapaz, iso como é? Se é unha cousa de plástico, se vai ser un rapaz de plástico, iso eu non entendo, eu iso, non sei. Pois mira, cando naza, se te enteras, avísame, porque eu tamén quero mirar que o que sale diso, de tanto bote, tanta cousa. Pois sí, pois ala, xa te avisarei, marcho que teño que marchar, que teño que se galayar. Vale, pois eu vou po portal. Pois vai, que boa falta te fai. A ver, miñas muciñas, miñas princesiñas, vinde pa cá, vinde comer, miñas chulas. Ai, Dios mío, cuánto vos quero, ai, Jesús. A vos sí que vos quero, non como eses pentellos que teño aí dentro da casa. Ai, chegou a Correcaminos. Entrei porque estaba o portal aberto. Oístes? Estou a pampanadiña do que te queren esas galiñas, Sí, e eu aí alas tamén. Tamén polo que escoitei, quererle máis as galiñas cor da casa. Iso zúmbale, O que? Tú non sabes lo que dices. E eu polo meu chichiño e pola miña cuñada son capaz de dar a vida. No, xa si mira, xa, si. Mira, viña a ver se tiñas uns hueviños, me arranxabas. Teño, sí, pero teños pa min. Ala, arreando que teño moito que facer. Ai, muller, bueno, pois se non hai, non pasa nada. Ala, ala. Maruja, esa que estaba a falar contigo non é a Correcaminos? Que repertorio. Se fora unha jaliña non puña un ovo na casa. Todo o día por aí. E a ti que te importa, meticona? Onte dixo ao salir da misa que iba a buscar traballo na casa dos ricos. Que han esa? Coitados. Habían de ter sorte se a miraran a fin de mes para cobrar. Que han podido ir agora pa ali que quedaron sin sirvienta e a túa irmán. Sí, e de paso ferlle rosca a ver se te poñen a casa. Inda que con esa cara de vinagre, pouco cariño te habían de coller. Eres como unha hiena. É porque non vas ti cara de cona? A ver se te poñen. Que para mí xa teño. Bueno, mulleres, non os poñades así, home, non empecemos. E ya la que empieza. Non quedarás muda, carallo. Xa te gustaría que me calara, babosa. Non perdo máis tempo contigo. Oíste, Chicho? Leva o carretillo me lo saco de patatas poído. Vas a acabar comigo, Maruja. Coitado, meu irmán. Que cruz tian enriba. A ver se lle faemos ben a pelota e nos cae algo. Sí, muller, xa verás como a casa pa nós e aínda nos ha de caer algo máis.
vender vos con esa botellina. Que te importa? Escoita, a ver que é iso? E Ya decir, pega. non le toca Corta, café. vamos. Ai, ojalá vos de unha cajarreira cando a bebandes, carallo. Mira, vos traemos unha botelliña de cilantro e da última colleita. Está moi doce. Tá. Saca iso para que menudo disgusto nos deu a última botella que trouxestes. Non lle faias caso, deixa quedar. Pero ainda non escaramentaste, que a pouco te mata. Viñamos a falar o Juan Ramaseu polo camiño que nós podíamos quedar aquí a dormir para que non estendes solos. Que vos parece? Non fai falta, xa temos unha moza con nós. Carai, non sabíamos nada. Sí, e das taxas. Sí, mandounos a cura. E como lle un pouco botada a febra, aquí imos tela un pouco sujeta. Pois tende cuidado, que non se vos vai a botar o Gervasio. Maricruz, trai unhas galletiñas a máis uns chupitos que imos empezar esta botella de cilantro. Xa te faltaba o tempo. Mirad a tele, que vai empezar un programa sobre o Amazonas. Buenas tardes. Buenas tardes. Casi me gusta. A música, ¿no? Sí, claro, sí, claro. E ti queres algo máis? Non, se quer algo máis se lle dou eu. Ouvistes? Chacha, para aí. A ver, que? Que tal o teu home? Lo santo bien. Pois eu marcho que, mira, sabes? Teño aí o Neymar, o meu sobrinho. Ai, que bien, pois ala, chao, chao. Veo agora do Brasil, sabes? E o fillo da miña irmán. Ai, por si, ala. Ai, muller, ai, que presa ties. Mira, ele veio nos visitar porque ele está en Madrid que está a facer un orgasmo deses. Porque estás a preparar para doutore en advogado. Paréceme moi ben, pero eu teño que marchar. Mira que caso me fixo. Non me deixou nin falar. A ver, ti como sempre. Teu sobrinho aquí e ti non pos un pé na casa. Como tú non sales da casa, teño que andar eu polo pueblo a saber as cousas. Mira, onde anda o rapaz? Por leva toda a tarde ali amorroado. A ver se puxo malo. Polo cambio climático ese como cambiou. Ves? O que te dicía eu. Leva así toda a tarde. Que estará a fer? A ver se está a dormir. O mellor no Brasil dormen así, co calor. Quen sabe?
Mas tia, eu não estou a dormir. Estou a fazer meditação. Que dixo? E é maricón? Dime, dixo que estaba a tomar unha medicación. Nem maricão, nem medicação. Tia, isto é uma maneira de me relaxar, de fazer uma reflexão transcendente e intimista. Mira, aturo ti, que eu vou falar comida. Eu vou mirar as ovelhas, rapaz. Queda aí que assim não dar guerra. Mas tio, guerra não, paz e amor. Ouviste? Digo que deste foi medio xondo de tanto freixón preto. E os rapaces que non dormiren todo o día? Os rapaces marcharon, foron para a universidade. Que dices? O que escoitas, Arturo, o que escoitas. Aquí nesta casa ninguén me fai caso. Deixei ben claro que tiñan que entrar no corpo. Arturo, iso sería estrajar de a vida aos rapaces. Eles teñen que estudiar o que queiran. Pois a ver como se arranchan, Porque eu deixei ben claro que non solto un duro. Arturo, esa parte xa está arranxada. Como que arranxada? Conseguiron unhas becas. Que becas nin becas? Ainda non dixen a última palabra, Xa verás. He de te joder, pero por cabrón. Ai, mi pajarito. Cuánto había que non me pasaba tan bien. Ai, miña rola, por que non ves a vivir comigo? Pajarito, non mezcles allos con bojallos. Deixa estar a cousa así. ¡Hala, hostia! Deixei o teléfono na casa. Laura, onde anda? Estou aquí. Que faz metida na cama a estas horas? Non terás alguén metido no armario, non? Ai, mira. Fecha ese armario, anda. E ven acá, e dame unhas fretas, que puxeme malísimo. Que fai a miña roupa tirada no chan? Nada, que estaba a arrimar a habitación e, ai, puxeme tan mala que tuve que meterme na cama, Onde está o rapaz que imos comer? Pero que titiritaba é esa? Eu que sei. Mas tia, isto é uma terapia de relaxação do espírito. Eu acho que você também deveria fazer isto, para relaxar essa cabecinha que está muito alterada. Cabecinha alterada, meu rei. A relaxación que habías de fer tú ia ir para ali, rachar ali un pouco naquela leña, a máis ir axudarnos a follar o millo. Hala, veña, vamos comer. Olha, meu tio, isso é bom. A parte de alimentar a alma, acho que hai que encher o estômago, não é? Isso. Venha. Vamos, anda, venha, vamos. Seguro que a idea de isar toda a herdanza para a iglesia vai parecer boísima. E vai a rezar por este camiño? Non, é que vou a casa dos Ordóñez. Ah, non estará niño malo, non? Solo vou de visita. Ah, moi ben. Hasta luego. Hasta logo. A min isto chera masturro. Entón, pobre, vou salir millonario. Boas tardes. Veño a facerlles unha visita. Ai, que alegría! Que nos ven a visitar o señor cura. Tú, métete pa dentro. Se botou o cura das tasas, que era viejo, imagínate con este novo. Que se lle perderá este aquí? Veñolles a decir que se en algún momento ustedes necesitan algo, eu estou a súa disposición. Pois agradecémoslo, porque nunca se sabe. Estuve pensando que, como en cualquier momento Dios, nuestro Señor, os pode chamar ao seu lado, había de ter en conta, a hora de isar a súa herdanza, en que a Iglesia estaría dispuesta a abrir as mans á súa xenerosidade. Xa dicía eu que isto non dan puntadas sin fío. Sí, non se preocupe usted, que daqui non marcha sin nada.
Teño aquí o número de conta da parroquia. Non fai falta. Tes aí a carteira, Benilde? Teño aquí 20 euros. Pois ala, dallos. Bueno, pois... que Dios yo pague. Hasta mañana, se Deus quere. Parece que non marchou moi contente. Parecería que pouco 20 euros. Xa foi demais, co santo non come. Isto das herencias, vai al lío. Todo o mundo quere repañar. Se non fora que me doen as rodillas tanto, iba fallado a falar co papá. Estou aquí. Xa te escoitei piar por min, miña mociña. Ai, pa, que susto me dieste. Que te pasa? Que parece que andas ajuniada. Pa, deixástenos tanto capital que anda todo o mundo alborotado e non sabemos que faer con ele. Eu deixei 3 fillos finos como allos e agora estandes todos chouchos. A ver, moniña, séntate e falamos. Ai, Dios mío, que desgracia tan grande. O que nos pasou a nós. San José bendito, axúdanos. Ai, San Roquiño bendito, San Roquiño bendito. Fai un milagro, te pedindo. Ai, a ilusión da nosa vida botada a perder, Dios mío. Ai, que desgracia tan grande. Dixo tú yo, a maldición do diablo, Hoxe, no programa Goianeses no Universo, temos a honra de entrevistar a unha das familias de maior arraigo desta Vila Miñota, os Ordóñez. Temos con nós os derradeiros membros desta saga, herdeiros dunha das maiores fortunas do noso país, un imperio que o seu pai, don Florencio Ordóñez, recadou nas Américas e que os 3 irmáns souberon conservar. Clide, Benilde e Gervasio, lonxe de despilfarrar o capital familiar, decidiron destinar a herdanza do seu pai en melloras para os seus veciños. Don Gervasio, como xurdiu a idea destas iniciativas? Nós non temos heredeiros, así que non tiñamos obrigas con ninguén. Doña Clide, pensa que seu pai estaría de acordo que a súa herdanza fora repartida desta maneira? Totalmente. Ele sempre di que fallamos as cousas ben feitas. Diría yo antes de morrer, claro. Bueno, e é que o meu pai nunca nos deixou. Claro, como esquecer a don Florencio? Dende agora, Goián conta cun servizo de taxi gratuito para os veciños. E é que os maiores tiñamos problemas de desplazamento. E o mellor de todo, unha universidade. Ai, que faltiña faía. Por que se decantaron por esta obra social de tal envergadura? Pois foi despois dunha axuda que lle demos a uns rapaces porque o seu pai non lle quixo pagar a universidade. Pensamos que unha xuventude estudiada nunca poderá ser humillada. Tamén dedicaron unha parte importante da herdanza ao ocio. Vacacións para todos. Vacaciones en el mar. Ai, sí. Esta tarde partirá da pesqueira do Quique un cruceiro para os veciños de Goián. E, bueno, o mellor tamén van de algún das Eiras e Figueiró. Surcará as aguas do Atlántico hasta o Caribe. 4.000 pasaxeiros e 1.500 tripulantes. Vai ser el non va máis. Como terán apreciado, a xenerosidade dos Ordóñez é inmensa. Nunca unha herdanza foi tan ben repartida. Jesús. Ah, ves de volta? É que deixei os dentes atrás, muller, e teño que ir buscalos.
Oístes? Enteraste por de que se casou o cura? Déixanos que vamos xusto de tempo e vamos perder o barco. Pero dis que na Curriba non se casou pola iglesia. Tira. Oístes? Non me deixaría preñada para casar con tanto apuro? Pois eu ainda vou preguntar a ver se saben como foi o conto do cura. Bo, aquí non hai nai. Vou á casa da Mari a ver se sabe algo. Mari! Mari! Pero neste Goián non queda naide. Como o payaso do meu home, que está desde as 12 alá a esperar o barco. Ten un medo a perdelo. Ai, pois eu ainda vou á casa a buscar os dentes que non vou ir así. Ai, Dios mío, alá foi e perdín o barco. Por ir á casa a buscar os dentes, mi. A máis por andar de cheireta tamén. Oísteis? Se vos gustou ben. E se non tamén.